Os orzamentos da Xunta ningunean ao Salnés, así declara se mostrou a deputada autonómica Montse Prado na súa comparecencia ante os medios este mércores. De logo, os orzamentos da Xunta para a comarca do Salnés son un novo ninguneo, así, con ninguneo con mayúsculas, non? Non sirven para solucionar os problemas que ten a comarca. Para os nacionalistas, a comarca non está presente nos orzamentos da Administración Autonómica para este 2018 e cualifícaos de partidistas e caciquís. Non aparece tampouco en tema de sanidade, que me quedaba atrás, pois a ambulancia medicalizada para o Salnés, que sigue sendo unha demanda fundamental que temos nesta comarca, non? Non aparecen, pois, infraestructuras precisas e necesarias en materia de benestar, como son os centros de día necesarios pois no Grove, en Vilanova ou en Vilagarcía, nin escolas infantís. Aparece unha pírrica partida para o mobiliario do centro de día de Cambados, cando tiña que estar xa gastado e operativo ese centro, non? Pois, sí, vimos estes días na prensa pois que o alcalde de Vilanova asinou un convenio co conselleiro para non sei que melloras do centro de saúde de Vilanova. Supoño que a premisa para que aparezcan as cuestións no orzamento é ser do Partido Popular e ser bo, non? Que foi un pouco no que se pode resumir a cuestión. A falta de inversión en sanidade e en educación, a falla de compromiso cos novos xulgados para Vilagarcía ou Cambados motivan a idea de que estes orzamentos ningunean e non serven para mellorar as necesidades que plantexa a comarca, segundo afirman os nacionalistas.